O ribeirense Óscar Casais presenta a súa dimisión como membro da Executiva Nacional de Compromiso por Galicia. Súmase así a outros 5 integrantes máis da formación que deciden deixar este órgano. Segundo informaron, as razóns da súa marcha débense fundamentalmente a non compartir o modo autoritario de proceder do seu secretario xeral, Juan Carlos Piñeiro do Campo. Cabe lembrar que Casais era o secretario de Coordinación de Executiva de Compromiso por Galicia e foi o seu candidato á presidencia da Xunta de Galicia nas eleccións autonómicas aprazadas por mor da crise do coronavirus. No fondo, a decisión pode estar condicionada polo anuncio da Alianza de Compromiso por Galicia con Marea e o Partido Galeguista para concorrer de xeito conxunto ás eleccións autonómicas do vindeiro 12 de xullo.